Carcamán, a radio do colexio CEIP Torreilla. Ola, son Carlos e os meus compañeros son Zule, Daniela e Leo. E hoxe íbamos contar unhas noticias moi interesantes. Ola, hoxe os vou contar unha noticia sobre o Cineclub Entre Cortiñas. Vai ver un ciclo alemán de películas como, por exemplo, M, o vampiro de Düsseldorf, que é o xoves 12 ás 8 da tarde. Ropesistema, que é o xoves 26 ás 8 da tarde. Pero tamén hai unha o marzo, xoves 5 ás 8 da tarde. E ata aquí a miña noticia. A semana pasada caeu un raio na illa de Arousa que provocou danos como a destrucción dun muro, tamén foise a luz, destruíu un tellado e deixou moita xente moi asustada. Tiveron que vir os bombeiros e unha ambulancia por un ataque de ansiedade. Ola, son Zule e hoxe vouvos a falar sobre os partidos do CB Dorna. O sábado xogarán ás 10 da mañá o Dorna Restaurante Meca contra o CLB Azul no Colexio Torre. Ás 12 da mañá o Dorna Areoso Callasú contra o Meco no Colexio Torre. Ás 4 da tarde o Dorna Baradeiro Xufre contra o Baltar no pabellón de Baltar. Ás 4 da tarde o Dorna Aldea Restaurante Vinoteca contra Tigers no Colexio Torre. O domingo ás 12 da mañá o Dorna Boa Vida Gastrobar contra o Peixe Galego na Raña. Ás 12 da mañá tamén no Dorna Pastelería Praza contra Peixe Galego no Colexio Torre. E ás 5 da tarde o Dorna Tabernas Barrales contra Seguros Real e Carril en Forte Carmoa 2. Ola, o sábado o sénior ás 5 e menos cuarto xogará no Salvador Otero. O xuvenil xogará a 1 da tarde na Merced. Os cadetes xogarán ás 10 na Bouza e os veteráns xogarán ás 8 en Nogueira. E por último, o domingo, o equipo femenino jugará ás 4:30 na Bouza. Ola, e agora os vou contar unha boa noticia. O 13 de febreiro é o Día Mundial da Radio. ¡Felicidades! Ola, sabíades que a Torre Eiffel pode aumentar a súa estatura en verano? E iso é debido á expansión térmica de hierro e a estrutura pode aumentar a súa altura uns 15 centímetros nos días máis calurosos. E logo se contrae no inverno. O mellor é que os enxeñeiros tiñan en conta este suceso. Outro dato curioso é que o raio máis largo registrado tuvo unha longitud de 767,6 kilómetros, cubrindo 3 estados de Estados Unidos no 2020. E por último, huracanes enerxéticos. A enerxía dun huracán pode ser equivalente á mitad da capacidade eléctrica mundial. Ola, vouvos a informar sobre o Obradoiro de Entroidos Tradicionais. Será o día 9 de febreiro e ven un home chamado Xosé Manuel Seixas, organizando o equipo de dinamización lingüística do colexio. Ás 10:05 van infantil, primeiro e segundo. Despois, ás 11:55, irán terceiro e cuarto. E ás 12:15 irán quinto e sexto. A semana que ven empezamos cos mandadiños do Meco. O Meco este curso propónnos unha viaxe con souvenirs de todo o mundo, vainos facer un traxe. Para comezar a viaxar, o pescozo has de adornar con flores de Hawái ou colares de Masai, gravatas ou bufandas, o luns será moi guai. O martes cambia de cara, cunha máscara veneciana ou cunha maquillaxe hindú na túa faciana, uns bigotes ingleses ou o que che dé a gana. O mércores na cabeza algo terás que poñer, un sombreiro chinés mexicano, unha boina de escocés, ou fai o teu liborio e xa o tes. O xoves ti podes elixir a indumentaria que vas levar, escolle o teu disfraz e a cole a entroidear. Para rematar a viaxe, cada curso que o seu disfrace, desfilando venres pola Arousa, armaremos unha boa troula. Temos unha noticia de última hora. O noso veciño, Marcos Nine, estará nominado aos premios Mestre Mateo.
Bueno, xa terminamos o informativo. Espero que os haya gustado as noticias. Adeus! Agora pasamos cos nenos e nenas de sexto que fixeron un programa especial para o Día Mundial da Radio relacionado coa IA que significa Inteligencia Artificial. Espero que vos guste. Ola, benvidos. Somos alumnado de sexto e hoxe imos vos falar sobre a IA. A inteligencia artificial ou IA é unha ferramenta que nos axuda na nosa vida cotidiá se a usamos ben. Pois sí, é un tipo de tecnoloxía que dependendo do que buscas aprende como un ser humano. Correcto. Por exemplo, en YouTube cambia dependendo do contido que miras. Sabedes que aí está en moitos sitios? Está nos móviles, nos xogos, nos vídeos que vemos e ata nos coches. No mar tamén está. Axuda a estudar o ecosistema mariño, peixes, correntes, mareas e moitas cousas máis. Tamén está na agricultura, que serve para calcular a mellor forma de regar ou sementar. E na saúde, analiza imaxes médicas para diagnosticar enfermidades. A IA tamén está nos estudos, por exemplo, nos asistentes de voz que axudan en tarefas diarias. Tamén nas recomendacións, que as aplicacións suxiren contido relevante para estudantes. Ou nas traduccións automáticas, a IA facilita a comunicación en varios idiomas. Tamén atopamos a IA nos museos galegos. Nalgúns museos galegos xa hai robots que guían as persoas visitantes. E sí, falan galego. Por exemplo, na exposición Castelao Mirar por Galicia, na Cidade da Cultura, que utiliza a inteligencia artificial para recrear a voz e imaxe hiperrealista de Castelao. Sabíades outros exemplos onde se usa IA? Sí, nos filtros de fotos, nos asistentes de voz. Os robots aspiradores que aprenden o plano da casa e saben por onde teñen que ir. Os traductores automáticos. Recoñecemento facial en móviles. E a recomendación de vídeos en aplicacións. Como diferenciar a tecnoloxía sen IA coa tecnoloxía con IA? Por exemplo, os semáforos non teñen IA, pero os móviles sí. E como podemos diferenciar a IA e non IA? Es que iso non soluciona as miñas dúbidas. Moi fácil, a IA aprende co tempo, a non IA non. Ah, moitas grazas! Sabíades que a IA é un sistema que mellora co tempo porque aprende. Se aprende, mellora e predí, é moi probable que sexa IA. Ocórresevos algún exemplo con IA? A min sí, un programa que recoñece caras con fotos. A min tamén unha aplicación que che recomenda vídeos segundo o que ves. Claro, a IA toma decisións complexas e analiza moita información e colle importante. Outros exemplos son un programa que traduce frases completas. Un coche que recoñece sinais de tráfico. Nós imos falarvos da tecnoloxía sen IA. Un sistema sen IA non aprende. Só fai o que lle programaron. Por exemplo, un semáforo que cambia cada certo tempo. Se só responde a un estímulo directo, non é IA. Algúns aparatos sen IA son un sensor que acende a luz cando detecta movimento ou un temporizador que apaga algo pasado un tempo. Imos dar uns consellos sobre a seguridade digital, porque a IA é útil, pero hai que usala con responsabilidade. Agora, regras básicas. Non compartir os datos persoais. Non creer todo o que vemos en internet e pedir axuda a unha persoa adulta se algo nos parece raro. Diferenciar entre o que fai unha máquina e o que decidimos as persoas. Deixámosvos o reto dos 3 filtros. Antes de usar internet, preguntarse: é seguro? É respectuoso? E se é útil? Vaite se non os cumpre. Agora responderemos a unhas preguntas sobre o que pensamos sobre a IA. Empezamos. Que é para vos a IA? Unha inteligencia artificial que foi creada por humanos que responde e fai o que lle digas. Boa resposta. Bueno, seguimos. Que pensades que pode traer no futuro? Nada, ou senón, é dominar o mundo. A ver,
Non te pases, eu creo que se o utilizamos ben pode ter cousas boas. Pero iso só se os utilizamos con coidado. Hai algo que debamos usar con coidado? Sí, non dar datos persoais. E por último, que consello lle darías ao alumnado que está empezando a usar tecnoloxía? Que manteña ocultos os seus datos persoais e sempre baixo a supervisión dun adulto. Agora imos debatir sobre que tecnoloxías teñen IA ou non IA. A clave é esta. IA aprende, decide e mellora. E a non IA segue instruccións fixas. Imos comezar. Por exemplo, un semáforo. Que credes que é? IA ou non? Eu creo que sí, porque ponse en vermello cando detecta tráfico. Eu creo que non é IA, porque segue ordes e cambia de cor cada X tempo. Pois non é IA, porque, como dixo Marco, segue ordes fixas. Sinto moito, Carmen. Non pasa nada. E agora, un robot aspirador que ten un plano da casa é IA ou non? Eu diría que sí é IA, porque cando choca contra algo aprende e non o volve a facer. Pois non te equivocas, Abela, tes toda a razón. Chicos e chicas, ata aquí o noso debate. Xa sabedes, hai que saber diferenciar IA de non IA. Así que, lembra, usa IA como última opción. Primeiro empezan por ti mesmo outras posibilidades. A IA axúdanos, pero usa con responsabilidade, non para cousas malas. E o máis importante, nunca lle des datos persoais da túa vida á intelixencia artificial como contrasinais e onde estás.